nada. Non sabía que estabades aquí. É que estamos a venres no Voltas co Prato, así son as 5 menos 20, e como vedes teño unha maleta de fin de semana, porque esta fin de semana é a festa do queixo en Arzúa, entonces marcho. Marcho, bueno, pois comer un pouco de queixo, e como vedes teño aquí unha folla de bacalao espectacular. Por qué? Porque non me fío de ningún dos que está aquí no público. Non me fío de ninguén. Porque se deixo aquí esta folla de bacalao, a folla de bacalao desaparece. Porque todo o mundo quere unha folla de bacalao. Sí. No, enfoco ao público que queren roubar a folla de bacalao. Vamos buscar quen quere os 7 kilos de bacalao. Que levanta a mão quen quere levar un bacalao para a casa. Levantada a mão. Ah, carai, claro. Pois que saibades que non é para vos. Vai ser para quen participe no noso sorteo. Sabedes que estamos sorteando esta maravillosa folla de bacalao de 7 kilazos. O próximo martes saberemos quen é o gañador ou gañadora da folla de bacalao. Así que, por favor, dádenos amor en donde? En @voltascoprato. Aí temos penduradas case todas as receitas e, ademais, temos ese sorteo que está sendo o sorteo máis multitudinario da historia do Voltas co Prato. Sí. É certo, máis que coa cesta do Nadal. Mire si queredes o bacalao, Sodes así. Por favor, seguídenos en @voltascoprato e como non imos chamar aos cociñeiros... Espera. Que pasen os cociñeiros, por favor. Un aplauso para eles. O meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é pasteleiro. É sempre o Remoto. Deixe rodar. Que pasa? Que eu tamén quero a folla de bacalao. Ti queres a folla de bacalao, pero a folla de bacalao vai ser para o noso queridísimo público premio pola súa fidelidade. Buah, que pasada, pero é todo un acting. Por certo, espera. Chapa de Xulio Mato, Casi se me olvida. Como estás coa túa chapa? Moi ben, moi contento. Dormimos xuntiños hoxe. Dormiches pegado a ela? Moito. E que tal? Moi así, despedí co brazo dormido. Como te sintes con esa chapa de... Pois campeón. Do home vitorioso. Moi ben. A ver o que dura. A ver o que dura, porque hoxe é o último día de semana. Recordo os marcadores polo momento. 3 vitorias para Xulio Mato, unha vitoria para as rapazas. Veremos quen gaña hoxe. Merchi, que facemos hoxe? Eu vou a competir, sabes, como se conmigo aquí estiveran hoxe Lucía e Begoña. Entón imos a ir as tres aí en conxunto, en amor, a intentalo. Non están, Pero como eu asinto aquí. Merchi Rodal conta coa forza de Lucía máis de Begoña. Veremos que é o que pasa, a ver que nos trae hoxe Marisol da Coruña. Hola, boas, eu son Marisol, veño da Coruña. Como argentina que son, gustame moito os doces. Alfajores de doce de leite, medialunas, morro por probar unha boa torta de queixo. A ver si estes cociñeiros podenme sorprender con unha boa torta de queixo. Agora voy a mandar unos biquiños para miña filla Lourdes, meu home Cristian, miña cadeliña aquí. Que enseña queixo, que me vea un poquillo. Biquiños. Un aplauso, por favor, un aplauso. Moi ben. Queixo. Hoxe imos cociñar con queixo como non podía ser de outra maneira, porque senón non facía o programa. Xa lle dixen á directora que era obrigatorio facer queixo, e dixo-me, vale, pero non vamos facer queixo de Arzúa. Non me gustou eso, señora directora. Pero compramos o queixo que vamos a usar en Arzúa, Nun supermercado de Arzúa. Nun supermercado de Arzúa. O carto quedou en Arzúa. Xulio Mato, a ver, que vas facer? Unha torta de queixo, pero con donos. Con donos? Con donos. Os donos van... Eso é a alarma do médico. Aí non, xa estamos. Alarma do médico. Mira, pai, os donos que hai. Mira, donos na base, donos no recheo, e despois vamos facer unha fantasía con donos. Que animalada. Atención, señores e señores, paren rotativas. Torta de queixo con donos. 12 donos, teño 12. 12 balas. Ese é o que queremos facer nós este ano na Televisión de Galicia, dar as badaladas, como sabedes todos e todas. Xulio Mato vai facer unha torta de queixo con donos, pero Merchi Rodal... Eu vou facer unha torta de queixo con amorodos. Están os amorodos entrando pola porta aí que entra mañán a primavera, entón imos aproveitar froita de tempada. Ostras, que guai, Sí. E a ti poñenche a música celestial. E a min o Porque, claro... A ver, que lle poñemos a Xulio? Que lle poñemos a Xulio? Que lle poñemos a Merchi? Exactamente. As diferentes do Voltas co Prato. Señoras, señores, cociñamos torta de queixo no Voltas co Prato, marchamos con... Xulio Mato. Vamos, fala. A ver. Merchi Rodal, perdón, Merchi Rodal.
Podes dir, se queres, No, vou comer rodal. Perdón. Mea culpa. Bueno, Mea culpa. A ver, esta tatiña de queixo vai a levar na base galletas. Moreo. Estas galletas moreniñas, as moreo de toda a vida. as moreo. Podería ser con outras galletas? Sí, sen dúbida, non hai problema. Pero eu emprego estas porque sabes que me pasa na casa? Que están moi boas. Unha que está moi boas. É que as estás porque te mandan comprar teus fillos. É porque é a forma de que os meus fillos proben a torta de queixo. Non lles gusta? Non queren probar cousas novas. Entón, se pos algo que lles gusta moito, pois digo, igual non está malo. Ai, Dios mío, Sí, verdad? Pois mira, é unha hora maravillosa, señoras e señores que nos estades vendo desde a casa, para facer unha sobremesa. Pa noite e pa fin de semana. Estamos son case as 5 da tarde, posta a facer unha tortiña de queixo, que maravilla, despois na fin de semana vas estar a Zúa, compras queixo, gastas cartos. Se nos vemos sacamos unha foto. Sabes por que estou separando as galletas do recheo? Por qué? O recheo vou deixalo para o final. Para cando montemos nata, imos engadirlle o recheo das moreo á nata montada. E saberás que nata tan diferente e tan rica. A todo isto, Marisol, a nosa convidada é da Argentina, así que temos que mandar bicos a toda a diáspora, a Argentina, a toda a diáspora gallega que anda por aí. E este fin de semana é o Festival Emigración, Emigración? En Bruxelas, sí, en Bruxelas hai Festival da Diáspora Galega. Van a estar ali os Rapans, así que imaginade Nove Louro, bueno, hai un festivalazo, así que se estades por Bélxica e arredores, ide ali a Bélxica a ver ese partido mima, en Bruxelas. Como estou co fútbol. Pero é que esta torta poderíala comer no Festival de Emigración, poderíala comer na tua casa, se queres, e na festa do queixo da Zúa. Dalle, ahora dalle. Listo. As galletas moreo, o bo que teñen é que se desfan super rápido. Sí, mira, parece café. Sí. Queda como café, sí. Vamos a poñer así unhas desfeito, pouquiñas mira, máis. Despois que máis? Queda como imos a café. derretendo tamén a manteiga, porque a base vai a ser as galletas e a manteiga Prende derretida. aquí? Sí. Eu vou poñendo estas outras. E calor canto? Temperatura 180 graus. Vale. O 9 poño, non? Sí. O 9. Perfecto. A xente da casa que nos chame ao 664-4834-9, teléfono de voltas co prato, xa sabedes que podedes comentar todo o que queirades aí, vale? Porque temos 50 euriños dunha vez e 50 doutro na televisión. Na televisión, das tortas de queixo. E se tiveres que dicir que televisión é esta, dirías a televisión? De Galicia. Moi ben. Vale, que che falta? Me falta un cuchillo pequeniño que non trusen, pero bueno, Toma. non pasará. Tes Trae. Ai, que ben, porque este era como un pouco grande. Ten un pouco de Que dono. imos facer con Correcto. estes amorodos? Poderíamos mercar un bote de marmelada de No. amorodos, No. de frambuesa, do que quixéramos. Pero así é moito máis rico. Moito máis rico. Pois deixamos a merche que non se che queime. Aí vai, a manteiga. E aquí, por outro lado, facemos unha marmeladiña de amorodos. E imos con Xulio Mato. Ahora sí, É de Ahora verdade. sí. É el, o único, o grande, o inimitable, inigualable. Don Xulio Mato, un aplauso para él. Xulio Mato, campeón. No voltas con prato. Aí está. Está de lo vendo. Sí. Temos o superimán que lle quita a forza de Superman, Superimán, pon aí. Bueno, mira, fixe unha ganas de chocolate, vale? Primeiro de todo, que fixeches cos donos. Partirnos pola mitad. Unhos puentes, unhas pontes. A Ponte de Rande. No, as pontes. As Pontes de Rande. García. As Pontes de García Rodríguez. Bueno, mira, mesma cantidade de nata líquida que de chocolate branco, Esa vale? Unha ganache. Unha ganache moi simple, despois hai máis variantes, pero esta é a básica. E agora estamos enfriando un pouquiño, paseino pa un bol para que refríe un pouquiño, porque vamos a cubrir estes donos. Por se teñen pouco azúcar, Vas de meter máis. vamos a meter un pouco máis. Hoxe estar, hoxe... Oxe, que? Non, que ves lanzado. Veño lanzado. Este adorno porque como necesito que refríe, vamos a cubrir así un pouquiño. Isto vai ser o que lle poñas por riba. Eso é. Para gañar volume e dulzor. É unha cousa un pouco goche, como che gusta a ti, A mí, xa sabes que sí. Grande, goche, sí. De alarma do corazón, sabes? Sí, isto un de cada dous cardiólogos non cho recomendan. Sí, xa. Dous de cada un, dirá el Manuel. Un de cada dous. Dous de cada un. Sí, dous de cada un. Sí, porque o pensan ben, non? Sí. Mira, botámoslo así e vamos a deixar que refríe. Para que podamos manipular, nos faga un poquinho de... Vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Recibimos con fortísimo aplauso a Marisol da Coruña. Un aplauso para ela. Opa, opa. Ole, ole, ole. Por favor, Marisol.
Ven para aquí. Como estás? Ben, Benvida. graciña. Estou moi contento porque Marisol vai intentar falar en galego con nós. Porque Marisol é da Argentina, vale? E vai intentar falar en galego con nós. Está nerviosa? Estou con moitos nerviosa. nervios. E Non pasa teño nada. moita fame. Vale. Hai un rato xanté eso é por os unha nervios. empanada Sí? de bonito. Que dis? Agora preciso algo doce. O sea, queres unha sobremesa? Unha Sí. torta de Xulio Mato. Xulio. Ter fame polos nervios. Pois Xulio, contalle que vas facer. Mira, Veña, eu va. che facer unha... Gustan os donuts? Eses. Como te levas cos Que donos? digo? Gustan? Ai, non sei. Sí sí ou ou non? non? No, que digas. Quizás. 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 Se non che gusta, é a primeira persona que coñezo que non lle gusta. espera. Quizás. Ese quizáis É que non. significa que non lle gustan os donos. Ese quizáis non é que lle... Non De é sorte que... teño, Non che gustan. As donut engordame moito. Non, xa. Bueno, xa estamos. Sí. Pero... Estás estupendo, Marisol. Hai que comer donuts. Son fritidas. Sí, porque os friten así e tal. non sei que. Nada, no, estes non son fritos. No. Bueno, Estes ao forno. comprámonos así. Feito ao forno. Eses comprámonos así. Bueno. Eses comprámonos así. A ver, Xulio, que leva a tua torta? Mira, leva. Fixos ao forno, Ok. Xulio. 9 ovos. Os ovos sí, non? Sí, o así. 8 donuts. Oito, va. 4, 12 donuts. 12 donos. Ok. Non queres caldo, 7 tazas. Bueno, 600 de queixo crema, 750 de nata e 250 de azúcar. Nada máis. Nada. Nin Nada máis e nada menos. verdad? Cousas que teño na casa. Sí, pero Claro. é moi sano, ves? Moi sano A ver, para... ou queremos sobremesa ou queremos salud. As Vale. dous cousas. Todo, As dous cousas. eu non vexo eso, No, as Tamén, dous tamén cousas. che unha cousa, estános dicindo sempre por redes sociais que fajamos algo con pouco azúcar, e ti que é? Sabes como fai meu cuñado? Dixo, callo postre, despois, como unha sacarina co café. Despois de meter que teño todo. azúcar... O café de pota. O café Bueno, de mira, ahora polvo. vou mesturar ben os ovos co azúcar? azúcar e despois vamos botando o resto, vale? Ok. Moi ben, pois esta é a idea de Xulio Mato e nós vamos marchar vera de Merchi Rodal. ok. Por favor, arrímate aquí. Sol, Ok, Ai, hola. bótate para diante, Marisol. Ai, mira, vou facer unha torta de queixo, como pediche. Sí. E puxenlle de vaso unhas galletiñas. Sí. Desas moreniñas que venden Sí. no As super. moreo. As Sí, moreo. Chamamos moreo, de moreo sí. aquí. E tamén lle vou a facer unha marmelada de fresa coas fresas que aproveitamos agora que veñen de tempada. Este gusta che máis. Máis saludable. Máis saludable, verdad? Está máis saludable, sí. Máis Pouquiño core. azucre. Tamén, máis core, é máis core fitness, é tamén. máis fit, máis... Por cada 500 gramos de froita, 100 gramos de azúcar. Era máis fit, era, hasta que dixo do azúcar. Era unha eso que te iba a explicar. Cando mercas unha mermelada do súper, normalmente a proporción é un. Por cada kilo de froita hai un kilo de azúcar. En serio? Pero Que cando animada, fas na casa, podes aproveitar, e como isto vai a ser para utilizar no momento, porque ao final as mermeladas do súper aproveitan o azúcar como conservante. E nós oímos a comer todo no momento. E ti Entón aquí, botas, perdón, repita a proporción. 100 gramos por cada 500. Ostras, Entón baixa aí baixamos moitísimo, moitísimo o azúcar. Moitísimo. Porque realmente non vamos a facer unha marmelada para que se conserve moito tempo, vamos a facer unha salsiña de amorodos para consumila no O sea, que momento. comparativamente leva moitísimo Claro. menos azúcar que se a compras. Claro, porque ademais aproveitas a froita madura, non aproveitas a froita verde, o que fai marmelada en tal ten que aproveitar un pouco de todo. Teño un mensaxe No, para escoita, mi escoita. home. Espera, Teño un espera. mensaxe para mi home. Cristian, apunta. Apunta. Eu na casa non cociño, eu. Non cociña, cociña Cris. Pois igual era mellor que viñera Cristian. Eu xanto, non. Eu xanto. Fixante. Igual a que este sí que lle gustaban os dones. Sí. Ves? É o que decía eu. Xulio, que? Cristian, chama. Que? No, estou aquí. No, sí. Estaba batindo, pero para... E agora o recheo, Vale. Vale. queixo crema, Espera, que ahora ven a bomba, xa verás. Estou vendo aí unha cunca de azúcar. vale, unha cuncra de azúcar, aquí van 250 gramos de azúcar. Ti pensa que por cada donus aí tes 25 gramos por cada donus, Nada, tes un 12 lixo, gramos, un lixo. multiplica. Mais o azúcar que lle botas o recheo. Está- Aquí só van 275. A ver, Más os do amorodo. podedes Ten parar, máis. cas matemáticas e empezar a decir que está boísimo todo. Está súper rico. Non pensades no Levanta azúcar. rico, sí que está rico. Non pensades no azúcar que está nata? na casa. A ver, vamos máis Media pali, cupiña de nata. Aquí. Dous yogures naturais.
aquí para dentro. 2 yogures naturais. Sí. Sen azúcar eses, eh? Este sí. Este sí. Imaginas que foran azucarados? Oxalá. 4 ovos. E un chisquiño de vainilla. Poñemos a vainilla. E o bo destas tortas de queixo que va coa batidora normal, coa de toda a vida, bates e pos no recheo e o forno. Vale, agora voume poñer serio un segundo, vale, mira. Solo un segundo, Xulio, para, por favor, un segundo. Isto vai ser serio. Comprométome aquí, diante de todos vostedes, espectadores da Televisión de Galicia, de que en próximas datas faremos unha sobremesa sen azúcar, vale? Confirmamos. Isto é... Estamos facendo as probas xa. Eu non vexo. Que sí. Que sí, Vamos a Xulio? facer, polo menos moi baixo en azúcar. Vámoslo intentar. Sí. Eso sí. Vale. Case sen azúcar. Moi baixo. Estamos facendo xa as probas. Sí, pois non che van ben a ti, eh? Paraste. No, esta non é a proba de 12 sen azúcar, pero estou facendo probas de Eu vou 12 facer sen unha torta de azúcar. donuts sen azúcar. Ai, Con señor, chocolate. dame paciencia Bueno. con esta xente. Marisol, vouche pedir que me digas que facemos, cal queres que che pode gustar. Bueno, sei. Eu tamén sei. Espérate aquí. Sei cal queres que che... Góstame moito por Además. este lado. Sí, además, Por este sí. lado. Sí. Por este lado. Tiras por ese lado. Sí, fai sí, falta vou coxuras, por Marisol. este lado. Xa. Pero Xulio está moi preocupado por No. por no la chapa. perder, por Eu no estou- perder a chapa. a chapa. Estou por non botar Por os no donuts e perder comer a o seu. chapa. Bueno, pues mire, de momento van a ir pensar ali a zona de sufridor, despois Xulio, chamamos. I love you. Un aplauso para Marisol, que ven da Argentina da Coruña, eh? Está con nós, con a volta estupenda da Televisión de Galicia. Bueno, mentros nós elaboramos estas dúas tortas de queixo, hai outras 100.000 máis que se están a facer en cociñas de todo o mundo, ou de medio mundo, polo menos, sí. A torta de queixo é unha das emperatrices do larpeirismo universal. Na antiga Roma xa facían unha famosísima, e nos séculos posteriores a súa popularidade foi sendo cada vez maior. E todo este fenómeno fan sempre alrededor dos ingredientes básicos: queixo, fariña, ovos, nata e azúcar. Ao principio as creacións eran menos fantasiosas, pero nestes últimos anos houve unha auténtica revolución e as variacións son infinitas. Témolas con base de galleta, rosquilla ou donuts, como fai hoxe Xulio, ou con froitas, como a de Merche, e, por suposto, con todo tipo de queixos. A lúa é o límite. Poñede a proba as novas propostas e xa veredes como vos aparecen 20 amigos e 30 coñecidos. Xa sabedes como vai. As tortas de queixo fan amigos igual que o bacallao, porque sí, o noso sorteo sigue activo ata o vindeiro martes. Entrade no Instagram e participade en @voltascoprato, porque damos 7 kilos de bacallao. 7 kilos, eh? 7. Xulio. Que disgusto levo, eh? Que me partan la que me partan la que me partan la Que fas, ó? Teño un disgusto. Porque vas perder a chapa. Cos donuts, bueno, eso ainda está aí, eh? De momento ainda está nesta mesa, eh? Quero que sepas unha cousa. Que estás encantado. Sí. A partir de hoxe temos un reconto de marcadores. A partir de hoxe. Sí, sí. No, A xa mí empezou me pagan o máis. luz. Oxe. No, no. Xa empezou o luz. No, pero agora vamos ter Vaise ver o reconto de marcadores. Ah, Vamos mostrar ya a xente. Estou metendo donuts, Que fas, que Eu fas, que fas? Digo, por se interesa. Vas meter os 8 aí. No, 4 donuts, 4 donuts. 4 donuts, mira, ahora vámonos de Mima, ceder aquí. chaval. Que animalada, eh? Eso siento, Marisol, pero que recita é así. É que... Dios. Isto na Vida, vida, de comelos. Despois vamos a facer unha base con eses 4 donuts. Unha base que corremos o risco de que se convirta nunha tapa. Porque os donuts igual suben. Valos poñer e poden... Pop, subir para arriba. Sí, sí, sí. Non sabes a torta de piña esa que faz Sí. que pos a piña debaixo de fai. Pois vai ser igual pero cos donos. Pois máis ou menos. Mira, teño o azucre, os ovos, o queixo e os donuts. Realmente é ao revés, non é unha torta de queixo, é unha torta de donuts. Estáme dicindo a directora que boto outros donuts máis, pero é que senón non me chegan pa base, Inés. Claro, entón, xa teño 4 aquí. Vamos con Nacho. E agora vou botar a nata, vale? espera. Bota a nata. É que necesito que Julio termine coa batedora para deixarma. Pois teño pa un rato, Este programa vai todo ao revés. Que... Vai todo ao Falta revés. todo isto. Todo, no, todo. Pois sí que ves preparada. No, a tiña, o que pasa é que pensei que rematara e mandei na levar. Levar. Espera. Vale, che que teña un pouco de Sí, donuts. non pasa Igual nada. perdes por eso. Por favor. Bala, non a vou a deixar así. Veña, vamos con Merche. E agora que fago, sin batidora. Douta hora De se verdad, queres, eh? o programa hoxe vai todo ao revés.
No. Sí, vai todo ao revés. Sí? Faime caso. Vale, Vale. listo. Ti vai. Estás. Sí. Vaste preparar. Sí. Para facer algo. Sí. Quieta. Mira para a cámara. John Fontaine, compañeiro, sei que estades preparando moitas cousas no Quen Anda Aí, contanos. Moi boa tarde, compañeiros. Nos estamos cociñando tamén moitos contidos pro Quen Anda Aí, pero algo que igual xa non podemos cociñar é o mexillón, unha das xoias da nosa gastronomía. A súa produción está en serio risco pola baixa sanidade da auga. Onde máis preocupa é na ría da Arousa. Imos falar cos bateiros que están moi preocupados porque atopan moitos exemplares mortos nas cordas bateas. E tamén imos estar cos veciños afectados pola morea de carreiras de coches ilegais que se dan durante as fins de semana en Galicia. No polígono do Campiño, a pasada fin de semana, en Pontevedra, un destes vehículos atropelou un mozo que tivo de ser trasladado ao hospital. Preocupa moito as carreiras, sobre todo os veciños. Temos máis cousas no Quen Anda Aí. Mal se ten que dar o xa Merchi para non gañar a Xulio, que estou botando yo a todo. Gracias, John. Gracias. John Fontaine, ten nome de... sabes, de... artista de Hollywood, sabes? Sí, de reportero de guerra, en plan, John Fontaine. Bueno, Que estás facendo? Batín, collín a Sí, batedora bateche a de marmelada. Xulio para desfacer un poquinho a froita. Teño a media marmelada feita e ahora imos poñerlle aí por riba. Medio marmelada con restos de donuts. No, porque la veina antes de utilizarla. Vai ir así ao forno? Pois Sí. dáballe un toque, Sí, claro. Mira, queda moi bonita, despois o comerte en ese toquiño de amorodos, queda Vai despois quedar espectacular. como por riba así as manchiñas, non? De marmelada. Que podemos facer ahora? Esto deixamos por aí. Botáchelle pouca, No, porque mira, facemos así. Faslle debuxos. Ves que bonitiño queda? Sí. Ahora o forno. Veña, que tamén teño que ir ao forno. Bule Merchi. Vale, vimos. Imos poñer a torta ao baño de María. Porque Vale. ás veces se poñen as sobremesas ao baño de María e outras veces non. Por qué? Porque igual é un erro, Porque queremos que haya máis humidade e que non rompa a torta de queixo. Son preparacións máis delicadas, que van moi pouquiño a pouco, non van a ir a 180, vai ir a 160, vais a facer moi pouquiño a pouco. E vai a manter esa humidade que fai que non quede capa por riba na torta de queixo. E canto Está guai, tempo necesitas? Está guai, está mellor que o Casi, tú. casi al lío, No, Está está mellor mellor. que a mía ten donuts, No os flipes, Vai a estar hora e media a 160 graus. Sí, máis Hora e media. Hora e media. Gasto de forno, E despois non vos dicen, pero precisa un día de neveira. Abre aquí, anda, A abre ver como faz a maxia. Gasto enerxético, 160 durante unha hora e media ten que estar aí, Veña, e vais a ir xa cocida porque teño que e ir ao forno. refriada. Imos intentalo. Vais Fallo a que ir xa poidas, fallo que cocida poidas. e refriada. A culpa túa. Vamos, hai que ir con Xulio, non? Home, por favor, levo aquí unha hora. Bueno, mira, os 4 donuts. Aplastáchelos. Mira, e como se aplastamos? Así, No, así non, porque isto ten, sabes que ten un glaseado por riba. porque yo botáchelo, Ese- pero non o contaches eso. Home, xa, porque decía, sabe Dios o que tarda Merche facer o baño de María. Entonces, claro, hai que esto ahora non o podemos ver. Sí, Ahora, sí, mira, xa verás. Ahora, aí está. Mira, humedecemos un pouco armaos. Aplastou 4 donuts. Pon aí os donuts. Con forza, así non se nos queda pegado nada. Ah, ¿ves? vale. Queda, o glaseado queda... Entón, ben apretado. Non lle botas ti un glaseado máis, é co que ven xa. No, a este botelle, Sí, pero Mira, os que puñeches mira por como abaixo. brillan estos e como brilla este. Pero os Esto que es puxeches igual. por abaixo. Vale, vale. Puxemos por abaixo, no. Bastante se nos manteñen abaixo, repito. Bueno, mira, ahora, para evitar que se nos suban con cuidado, a ver se me... Espera, que teña máis húmedas, ainda vou liar. Queres que che axudo? No, prefiero que no. Mira, seco armaos Sí. e me valgo por mí mismo. Mira, estamos botando así, para que non caia o chorro. Aí. Ves? Música de tensión, moi atenta está a xente de sampler de son. Que sepas para que poñer cando- nervioso a Xulio Mato. cando Poden fixe- sair cara arriba. encántalle. Poden flotar No, de os feito- donos de Xulio Mato. Ui. Mira, como veña arriba sin culler, Ahí está. Mira esas pintitas de donuts. Sí. Qué maravilla, Marisol. Bueno, e ahora vamos ao forno, moito menos tempo, Sí. a 160, durante 45-50 minutos. Antes de que vayas ao forno, pregunta de concurso. De que é a torta de don Xulio Mato? De donuts, De donuts. Non un nin dous. 12, Como 12. badaladas. 664. Aí estaremos, con nosos smokings. Grazas a vos. 664 483 Chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo. Torta de donuts fai Xulio Mato. Veña, Vamos alá. A ver se non se nos abre por baixo isto, que pode ser unha risa.
Eso, 160 graus, forno sempre precalentado, que é moi importante, vale? Durante 45 minutos. Que pasou? Mañá. Mañá. Sabes que día é mañá? Sabes que día é mañá? Non o sabes. Sábado. Pero non sabes que día é? Que é? O día de Andalucía. Ah, Mañá é o día de Andalucía. É verdad. Estános falando xente por Instagram. Agora, right now, in this moment, neste momento, estános falando xente desde Andalucía, vendo o programa Merce, chámase, de Huelva. E vamos dedicar o programa. Moi a ben. todos os andaluces a quen e a vamos todas as andaluzas. dedicar tamén? A este señor que temos aquí que mañá fai 50 anos de casado. Un de por aí. Ese de aí. Ostras! Ese de aí. 50 anos, un aplauso para él. Elba, la señora. Pues, él va de invitado ao programa, Sí, va sí, de sí. invitado ao programa. Dixe, hoxe sí que me tedes que felicitar, que son 50 anos, Pois- De feito, vamos a dedicar eu esta torta. Vale, dedicamos esta torta a él e o programa en xeral a Andalucía. Está, de acordo? Vale, viva Andalucía. Perfecto. Viva Andalucía. Moi ben, veña. Veña. Cañote. E a Bueno, muller, a vale, muller. a muller é a da baixo, a muller tamén, a muller é a da baixo. A muller é outra tamén. torta, outra torta, veña. Veña, outra torta, eso é. Veña. Mira, e agora Vas o que vamos a botarlle facer é, vamos a botar un poquinho de cacao aquí por riba, para ese Veña. toquiño, Tiqui, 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 e así. tiqui, tiqui. E despois ainda llevamos botar outra nevarada por riba, a torta. E teño aquí, buah, es que está tan rica. esta torta. Glaseado con chocolate, quere gañar, pero non. Así que imos Xa con veremos, Merche. xa veremos, Vamos, Aquí Merche, non Merche, tocou a horda. Como vas, Mercedes Román? Perfecta. Vas. Temos aquí unha nata montada con ese recheo das galletas Moreo Ah. que non usamos ao principio. Ah. A galleta está na base da torta, o recheo está aquí montada coa nata. Nata e recheo de galleta Moreo. Yes. Vale, moi ben. Que me quedou, Quedoulle ben, No, nata recheo de galleta Moreo. Nata recheo, galleta Moreo. Jo, pues que guai. Que máis? Eu nada, só teño que ir a sacar unha torta, pero antes podes ir con Xulio Mato a ver como vai. Merche ten un pouco de medo, porque ten todo a favor, pero ao millor, quen sabe... Está moi chulita, Merche, sí. Antes de ir ao foro repartimos cartas. Vale. A ver, manda segundo aí. Hola, Ángela, que tal pola Coruña? Hola, moi ben. Sigue. Que máis? Chove aí? Non te escoita. Chove aí, Ángela? Hola. Hola, chove ou non chove? Non chove. Non chove? Bueno, xa temos No. dato. Xa temos datos, xa está. A ver, Ángela, eres unha muller a que lle gustan os donuts ou non? Gustame, sí. Bueno, Pero bueno, máis outras cousas. bueno, home, a mí tamén, máis outras cousas, pero os non son bien. Os non son bien. Leva merches de ganar hoxe. Pois mira, precisamente esa é a pregunta de concurso. De que é a torta que fai hoxe don Xulio Mato? De donuts. Moi ben, un aplauso para Ángela, que leva os 50 euros. Moi ben. Moi ben. Grazas. Pois mandámosche un bico enorme que gano Deportivo este fin de semana. Eso é. Igualmente, forza Depor. Veña, un bico. Chao, Un bico. chao, Paloguino. Chao, parabéns. A ver, están os dous fornos toleando. É o de Merchi, non é o teu. Di Inés que é o de Merchi, di a directora. Vale, pois vamos con Merchi. Tenme contento, Inés. Foi o que dixo a directora, eu fagolle caso a ela, veña. Vamos alá. Imos alá. Guau! Bueno, Buah, non tes nada que facer, Xulio. Vente, vente. Anda, unhas ratillas. Mira, que bonitiño. Non tes está nada que bonito, facer, eso, Ai. Por que faz como que queima? Ai, queima. Cuidado, que te queimas. A ver como quedou. Non tes nada que facer, Xulio? A ver, quito isto. Bueno. Ves, isto é ser útil, cañotas, ves? Ostras, pero ahora isto non se vai desparramar. Non fixecho o que tiñas que facer. Dixen maxia. Tiña que levar frío canto, un día. Isto non leva frío un día. É que teño un pouco gastada a máxia que vou partir. Pois hai que ir renovando, porque isto así non pode ser. Vamos chamar a Marisol a ver que lle parece a ela. Marisol, por favor, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para Marisol da Coruña. Está bonita, Veña. Está bonita a torta. Por favor, Marisol, pégate aí a Marcha Rural. Mira, Marisol, a torta que estuvo hora e media no forno. Sí. Pero Cañotas non fixo o seu traballo. Isto tiña que estar claro. un día na nevera. Culpa sempre do tonto. Entón leva unhas horas, pero non leva un día inteiro. Isto facía lle falta un día inteiro. Temos que buscar unha solución. Veño Hai luns, que- veño luns.
Podrías virarnos a probar a torta? Bueno, tens 2 minutos para buscar a solución. Nós, mentras tanto, Veña. si eso, marchamos con Xulio. Vale, Deixamos marcha, aquí. marcha, Vale, marcha. venga. Eu vou daño dalle aquí. Vamos a abrir a Xulio Mato o forno, Marisol, alá. por favor. Abre aí o forno de Xulio. Aí está. Aí está. Ojalo canta. Mira, esta xa repousou tamén. Jaliña chora. Mira. Ostras. Subiron os donos, creo que queríamos. Sí, era o que queríamos, que subieran os donos. Mirad os donos. Bueno, aí está guai, Teño boa pinta, A que ten boa pinta? Quero que... Xa nos empezan a gustar os donos, Sí. Marisol? Marisol, quero que sepas que a idea era que os donos foran a base da torta. Sí, pero bueno, oye, Non a tapa. os donos están aí, vale? Os donos están. Os donos están aí. Dima Ahora vaya vamos a- bomba, Vamos a pasar chaval. pa aquí. Vaya Pasamos, bomba. pasamos pa aí. Que animalada, Ai, Oh. Aí está. Eu son como as filloas. E ahora... Volta. Volta, volta. Agora con Julio. Colocar esta... Ahora con Antes Xulio, de ahora con Merchi. Merchi. Ahora con Merchi. Ahora vamos a poner por aquí. Esta maravilla. ¿Eh? Ti sabes, como ti os amantes sabes, dos Marisol, por casualidade, sabes de que a torta que está facendo Merchi Rodal? De que é? Que leva? Amorodo. Amorodos, moi ben, de amorodos. Amorodos. Pois esa é a segunda pregunta de concurso. De que é a torta que fai Merchi Rodal? Amorodo. Moi ben, 664 4834 19. Chamade a voltas que comprando. acueducto, 50. Non me deixen nin acabar as preguntas, é increíble. Que Acueducto de Segovia. O acueducto. Podo acabar a pregunta de concurso? Sí. 50 euros en show, chamade ao 664 4834 19. Que acueducto, Xulio Mato? Que acueducto, Moi ben, Moi ben. Un aplauso Pois, para o acueducto. Un aplauso para Xulio Mato. Un arquitecto. Bueno, ahora vamos a cortar. Vai cortando, nós vamos con Merchi. Vale, a ver o que se... Vai cortando o que sai. Agora quero ver... Amor. Merchi fixo unha deconstrucción. Fixo unha deconstrucción. Aproveitei que había aí un par de vasiños. Ah, mira. Grandes males, grandes remedios. Pode estar aquí a derrota de Merchi Rodal. Porque Merchi Rodal pensaba que as Non me tiña axudas moito así, todas con ela. Acabo de encontrar 2 vasos para solucionar un problema. Eu teño que darlle un pouco de emoción, de presión, sabes? Pensé que iba a decir, aquí está a solución de Merchi Aquí está a Rodal. solución de Merchi Rodal. Jolín, sabes, para o problema, digo... Teño que hundir o tenedor. co Teño que culler, sí, hundir co culler. Igual con culler, sí, igual con culler. O que quero dicir é que poden pasar estas cousas na cociña, entón Sí. hai que estar sempre coa habilidade. Hai que andar sempre rápida. Mira, Hai para que che quede que, así. claro, ter un poquinho de... Señor, moi chulo. Hola, mira. Podería ser isto, poderíamos empezar facendo isto xa, no Claro, forno. directamente. Poderíamos ter feito isto. Pois vamos dar tamén un aplauso, como non podía ser de outra maneira, a Merchi Rodal. A deusa das tortas, que está connosco na volta do Prato de Televisión de Galicia. Vamos probar. Ahora sí, pois ponte ali no cabeceiro da mesa, ten cuidado coa alfombra. Aí á dereita, no, aquí no cabeceiro, como se foras a xefa, sabes, aquí. Ah, ok. Como, Que era, xefa, hoxe? como se fora, no, Mira que cremosiño quedou, Ostras, quedouche moi ben, Home, claro, mira que... Aí vai o acueducto. Quedouche mellor do que eu esperaba, Sí, ti sempre esperas. Sí, quedoulle moi ben. Mira o donos polo medio que se ve por aí. Moi ben. O donos aplastado, que non chegou a subir. Cando empezo? Cando Dime. queires. Ok. Pregunta de concurso, veña, para a xente que está na casa. Vamos a chantada. Yolanda, que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde, moi ben. Que tal? Como estás? Ben? Sí? Ben, ben. Vendo vos? En chantada tirará ao fresco, non? Bueno, hoxe está boa tarde. Está Hoxe boa tarde. Está boa tarde. Vale. Sí, Aquí estamos sí. un pouco a según. No momento no que dá o sol, estáse ben. Si deixa de... Aproveitado o fin de que ben bon. Exactamente, Sí, de moi aproveitar o fin de... E imos á festa do queixo de Arzúa. Veña, Yolanda, por 50 euros. De que é a torta de queixo que fai Merchi? De amorodos. Moi ben, un aplauso, 50 euros. Van para a chantada. Moi ben, moi ben. Gracias. En chantada que teñen a empanada, adubiño, estes de festas. adubiño. Sí, de festas e de adubiño. sobrados, de sobrados, sobrados. Imos Ti ben, sabelas imos todas, ben. Porque recorrín todas. Un bico grande, gracias por chamar. Igualmente. Hasta boa luego, tarde. chao, chao. Hasta logo. Chao. Pois chegou o momento da verdade. Déxame coller isto porque non sei que non Ah, vai é gañar. verdad. Xulio Buah, Mato. ahora sí que me puse nervioso, que non Vamos me acordaba alá. da miña medalla. É o primeiro Marisol día. da Coruña. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Para min, Xulio. Non me fastidies, pero isto que é? Pero isto... Porque é unha torta de queijo. Intratable, aí está de ver o resultado
da semana, 4 vitorias para Xulio Mato, tan só unha vitoria para as rapazas. Señoras e señores, ese é o resultado, A semana que ven estaremos ainda contabilizando máis resultados a ver quen gaña. Marchamos, queden coa actualidade, co quen anda aí. Vémonos o luns con máis recetas como sempre. No Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Chao, queden co quen anda aí. ¡Mua!